Pois me acompaña xa aquí nos estudios de Radio Carballiño Xosé Prada Martínez, Pepe Prada, que, bueno, nos ven a presentar aquí unha nova creación, que Pepe é moi creativo e xa o sabemos e o coñecemos por iso. Pepe Prada, moi bo día. Hola, bo día. Bueno, pois unha nova creación, digo, que non é a primeira vez que te entrevistamos por unha publicación, por un relato, por un libro, pero este é o primeiro relato, ou digamos, o primeiro libro, perdón, de narrativa que publicas. É hora de contar, é o título. Sí, efectivamente, o primeiro libro de relatos, claro, publicación solta si hai, pero así un conxunto de relatos é o primeiro. Como te animas a dar este paso? Pois bueno, tiña un montón de cousas aí escritas de fai tempo, un día animado por un amigo, porque non publicas, estuve machacando casi durante un ano, e creo que debías publicar, debías xuntar esos libros, esas cousas que tes, darlle unha volta, actualizalos, pim pam, pues, dixen, bueno, pois para que cales, vou a revisar o que teño, vou nos a poñer dentro do que cabe actualizalos, darlle unha revisión incluso ortográfica, lingüística e todo o que lle queira dicir. Escribín algúns novos, a outros que xa existían delles outro ario ou aumenteinos. Entonces todo eso deron lugar inicialmente a 30 relatos. Logo de repasalos, un deles desboteino porque era casi un relato infantil, relato para rapaces, para nenos. Non me pareceu oportuno mesturalo con estes, e outro desboteino tamén porque non tiven maneira de disfrazalo. E como aparecen datos moi significativos e íbase a identificar sin lugar a dúbidas ningunha de quen era o culpable, porque o que se conta é realmente unha estafa, pois quiteino. Vale, porque hai que decir que todos estes relatos que se quedaron finalmente en 28 dis que nacen de sucesos verdadeiros. Sí, menos un. Hai un relato que é unha carta que lle escribe unha señora ao seu marido. Ela está aivada na cama, está morrendo realmente, e escríbelle unha carta ao seu home. Menos esa que é totalmente inventada, por suposto, ese suceso non me pasou a min, nin a ninguén que eu coñeza, en principio, ainda que pode ser que lle ocorrese a algunha xente, sea verosímil, en certo modo. Todo o demais veñen de historias, moito delas incluso acontecidos xudiciais, que están disfrazados, claro está, porque non se pode meter a nadie, bueno, pois foronse facendo, foronlle aumentando. Hai algún relato escrito, mellor fai 15 anos, que o aumentei prácticamente o doble, e todos desdei unha voltiña, e por suposto disimulando os nomes, situando os sucesos en outras localidades, e cambiando nombres, incluso cambiando as persoas que estaban á súa beira. En fin, o que se trataba é de non magoar a ninguén. Todos teñen como fío conductor o Carballiño? Non. Hai casi todos non teñen por que estar situados no Carballiño. De feito, hai un específico que está situado no Carballiño porque ocorreu exactamente no Carballiño, en un sitio moi determinado do Carballiño. Ese conto é o Baller. Ese está liado con un suceso que ocorreu precisamente no Baromeu. Está aumentado, por suposto, claro está. Os demais non ocorreron no Carballiño. Hai algúns que ocorreron pois incluso na parte do Ribeiro, outros na zona de Pontevedra, pero bueno, algúns situeinos no Carballiño, e dei o nome do Carballiño porque era unha forma tamén de implicar a vila nestes relatos. Bueno, non sei, como están basados en historias reais, aínda que logo pois lle poña ficción, literatura ou se amplíen, igual recoñecemos algún destes relatos. Pode ser, pero é difícil. É difícil, están ben disfrazados. A ver, hai un relato que
que se pode atribuir a unha persoa do Carballiño, esa persoa xa falleceu. Ese relato podes pensar en unha determinada persona do Carballiño, pero non é. Non é. É un relato que me contou un primo carnal de miña nai fai tempo, e aproveiteino con, ademais está dedicado a ele e a súa viúva, bueno, a viúva xa falleceu tamén, a pobre, teñen 3 fillas. Bueno, ese sí, pode haber alguén que pense que está dedicado a, que hai unha persona aí que se pode recoñecer, pero realmente non é, non ten nada que ver, é a promesa. O relato chamase A Promesa. Non se refire a ninguén do Carballiño. E as historias, Pepe, pois máis drama, algo de comedia, que foi o que se despertou a curiosidade para trasladalas a este libro? A ver, hai relatos nos que terminan ben, outros non terminan tan ben, claro, pero foi así como sucedeu. Bueno, hai relatos que poden ser tristes e outros choqueiros, porque foron así como sucederon, e foron así tamén, en certo modo, como nos contaron. Despois hai algunhas historias que non son un único sucedido, senón que ocurreron varias cousas e xunteinas todas en un mesmo relato. O Larés, por exemplo, é un relato no que se mesturan cousas do xulgado e hai varias cousas xuntas. Unha delas, precisamente, é un acontecido xudicial no que interviñen eu directamente. En casi todas tuven algo que ver, pero un deles foi un caso no que interviñen eu directamente e outro compañero, abogado daqui do Carballiño. Bueno, está disfrazado. Claro, está disfrazado porque non vamos a poñer o nome das persoas, non se pode. Pero sí que te inspirou esa profesión túa, non? Porque moitos teñen a base de cousas que pasan, pois eso, nos xulgados. Sí, a nosa profesión dá lugar a moitas historias, pero claro, hai cousas que non se poden contar. Claro. E logo tamén hai asuntos que son moi choqueiros, pero como técnicamente ese chiste solamente serviría para contalo entre curia, precisamente porque son técnicos, non servirían para contar ao gran público porque non lles toca, non entenden. É como se faz un chiste de médicos que é para médicos e van a entender os médicos. Fora desa profesión non o van a entender, porque é moi técnico e a nós, no xulgado, ocurrenos exactamente igual. Moitas veces hai verdadeiras barbaridades e cosas que escacharías co risa, pero que escachamos co risos profesionais, nada máis. Esta recopilación de relatos, historias que dis que algunhas xa son de hai moito tempo, que xa tiñas incluso recollidas, canto tempo che levou leválo todo a plasmalo no libro? Moito tempo de traballo, moito tempo de recopilación do que xa tiñas, adaptación? A ver, este traballo comeceino en agosto do ano pasado. Empecé a coller os relatos que tiña, e o ano, en agosto, que sempre teño máis tempo, porque claro, son vacacións xudiciais, deille unha volta a todo. Logo, despois desto, pois sempre colle de vez en cando un relato, dalle outra volta, e vaise facendo o traballo a través do tempo. Eu sempre que escribo algo, unha vez que o teño escrito, digamos, rematado, deixo descansar un mes, 2 meses, según o día que me parece que me ven a musa, agarro ese relato e doulle unha volta e efectivamente sempre hai cousas que cambiar. De feito, este libro, cando se editou, claro, pasaronme as probas para repasar, pegámoslle 5 repasos. E ainda así, algunha cousa ainda ten que se debería reparar, pero xa non hai xeito de reparalas, agora xa está impreso. Bueno, que decías, non? Que a veces te tomas un descanso despois de facer un relato, pero a verdade é que eres unha persoa que sempre está escribindo, porque o que comentábamos antes, agora é o primeiro libro de relatos, pero xa tes tamén textos dramáticos, textos levados ao teatro, é dicir, sempre na tua vida estás escribindo algo. Sí, hai que estar, claro. A ver, o traballo para escribir non se fai de repente, eso é
é unha labor que é continua. Colles un relato, empezas con il, ou colles unha obra que queres facer un traballo dramático, colles a idea, vala estendendo. En teatro, en este momento, a ver, publicáronseme unhas cousas fai uns anos por a Diputación, catro obras de teatro que levamos a escena en Tiruleque, e en este momento debo ter unhas 4 obras de teatro feitas que non se levaron a escena todavía por Tiruleque, que para quen escribo realmente, pois porque non se adecuaba a xente que temos en este momento, porque non conviña aquela determinada actuación, ou porque tiñamos outros traballos que estábamos ensayando e non podíamos mesturar dous, porque entonces non funciona, non levas ningunha a escena. Pero, vamos, eu sempre fago, e en teatro moito, en teatro hai que repasar moito, porque é unha técnica completamente distinta á narrativa, por suposto que sí. Tens que coller os diálogos, tens que procurar que os diálogos sean entendibles, tens que procurar que a escrita non se farragosa e que a pronuncia sea doada para a xente que ten que falar, porque claro, se empezas a poñer palabras raras e que mesturas moitas R's con moitas F's e moitas C's, pois aquilo vai ser unha atrapallada e o público non vai a entendela porque o actor non consigue lanzala ben, como todo. Bueno, agora estamos en Tiruleque mesturados en unha historia e imos empezar outra moi seria, moi seria. Vamos cambiar totalmente o tipo de obras que estamos facendo. Pero bueno, esa é outra historia. Bueno, pois delo xa falaremos, porque agora toca falar de este libro É hora de contar, que nos vas a presentar este venres na libraría Escolma do Carballiño. Sí, vamos a ver, a librería Escolma, digamos que se comprometou un chisco en esta publicación. De feito, temos aquí o anagrama deles, aquí está, nunha das follas da contraportada. E presentaremos a 7 da tarde, aí empezaremos o acto. A idea é que falen algún amigo e logo pois vamos a ler uns cachiños de obras. Dúas persoas, unha delas é membro de Tiruleque e a outra persona é unha María Justo, que ten o cargo de lingüística no Concello do Carballiño, e eu lerei tamén un contiño, pero non imos ler o conto completo, non, imos ler un cachiño de conto. Claro. Porque que para ler o conto completo, pois que o leen os lectores, claro, que teñen máis tempo. Non se pode desvelar todo, claro. No. Bueno, é un libro sinxeliño de ler, porque o que decíamos, 28 relatos, pero son relatos curtos, bueno, que é sinxelo de ler, e non sei se, aparte de como decías, porque ese amigo te animou a publicar, como crees que o va a coller a xente? Crees que vai despertar curiosidade por eso de que son historias reais? Como esperas esa acollida? A ver, eu creo que o libro é doado de ler, porque non ten penso eu, vamos, non ten un galego complicado, non ten un galego penso eu, que é moi de andar por casa, moi do que falamos nós de xeito normal, porque claro, inda que cando escribes non fas o mismo que cando falas. Cando escribes paraste un pouco, tratas de non duplicar verbas, de que as palabras non sean complicadas, de que cheguen ben ao público, de que a frase este ben colocada. E eu penso que o público vai a coller ben, porque as historias son divertidas, incluso as que sean tristes son, en certo modo, divertidas. Logo derivan en un suceso triste, pois pode ser que deriven nas últimas verbas en un suceso triste. Pero o que claro, agora estou pensando no conto de un home que, bueno, está basado en cousas reales, claro, hai un morto, pero o Larés é un conto que, claro, se falo moito dil vou desvelar os finales e non quero. É un conto divertido, eu creo que é un conto divertido. Que aínda que o tema teña que ver cun morto, e aparezca un morto, ten a súa parte divertida. É divertido en toda a súa extensión. Son varios sucesos que me foron contando, incluso amigos. Un deles, por certo, que estivo en Tiruleque en un momento determinado e contou unha historia, e metina tamén aquí, inda que
bueno, pois son ao mellor 6 ou 7 contos e relatos, chistes, metinos todo en ese relato dolorés. E, bueno, non é un libro excesivamente grosso, son 160 páxinas, se non recordo mal, o sea, que se lee ben. Eu, o feito de que este escrito en forma de relatos, son doados de ler, uns son máis longos que outros, por suposto, e hai uns moi cortiños, moi cortiños. Estou pensando agora en Guau, por exemplo, que é un relato moi curto, igual que a tía Lita, son relatos moi curtos, de media páxina incluso. Ajá. Sí, bueno, pero ten que haber de todos, porque claro, si metes uns relatos excesivamente longos, non podíamos ir a 160 páxinas, teríamos que ir ao mellor a 300, e iso xa é o libro moito máis caro, e logo, pois, a xente pode ao ver 300 páxinas e dice, no, Botase pues, para atrás. ten un coñazo, fuera. Bueno, pois extensión, digamos, ben para que sea unha lectura máis doada e, sobre todo, penso que o máis chamativo, que máis pode chamar a atención é eso, que podemos que son historias reais, anécdotas, curiosidades que se deron no Carballiño e noutras partes, moitas delas, decíamos, tamén relacionadas co ámbito judicial, e que, bueno, que nos van a chamar a atención e con esa mestura de humor e drama que marcan esa línea continua do relato. Bueno, eu teño aquí un libro de decir que teño que agradecer a Xosé Prada que nos trouxera aquí un exemplar que non me deu tempo de lelo antes da entrevista, e todo só lle botei un ollo por enriba, porque hai tantas preguntas de que van os relatos, pero lereino e xa che comentaría a opinión. E nada, que convidamos a todos a acudir a Escolma e saber algo máis, e escoitar incluso algún relato, que eso tamén ali estaremos bueno, para asistir a todos os que queiran vir o 19 a 7 da tarde. Moi ben, por graciñas, Pepe, e que vaya moi ben. Bueno, cando que irades, aquí estamos.